Os populares do Grove din non estar en contra da construción dun auditorio no municipio, pero rexeitan o proxecto que está impulsado o Executivo de José Antonio Cacabelos. Para empezar, non lles gusta a súa localización no Monte da Vila, o carón do Centro de Saúde. Dende o PP creen que hai outros lugares máis axeitados. Un terreo menos colapsado, que contara con un maior número de prazas de estacionamento, que fose máis accesible, que tivera menos pendente tendo en conta as persoas maiores ou as persoas con mobilidade reducida, ou estivera nun terreo máis plano que garantise ademais que non houbera sobrecostes no orzamento. Non será porque non hai terreos no municipio abondo para que cumpren todas esas condicións. Engaden ademais que para corrixir os erros na elección do lugar onde se vai construir, o goberno local lanzou a idea da creación dun gran ascensor ata o complexo cultural. O que non entenden os populares é que esa opción aparecía nos primeiros planos, pero non nos definitivos. Un ascensor co que xustificou especialmente aos colectivos a total accesibilidade ao terreo, pero que casualmente o que non lles dixo aos colectivos era que non estaba nin contemplado no orzamento inicial. E aínda que nos primeiros planos aparecía, nestos últimos nen sequera se contempla. Tamén poñen en entredito a suposta construción dunha vía de acceso ao auditorio. Nos atopamos que non hai nada de nada, e, sen embargo, as obras teñen que comenzar xa, outra vez con presas, como sempre, sen estar sequera lista a licitación, e terán que rematarse antes do 30 de xuño do ano que ven para poder xustificar a tempo a subvención da Deputación. Ante isto, os populares entenden que o Executivo meco só está preocupado por cumprir o seu programa electoral, sen reparar en gastos ou futuras débedas.